A sabedoría das persoas maiores é un tesouro para a sociedade, pero padecemos unha realidade adversa que fai que parte desta experiencia se perda por mor do grupo de enfermidades que son as demencias. Enfermidades que afectan en gran medida tamén as persoas coidadoras, que tamén poden desenvolver patoloxías diversas. A Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer e outras demencias de Galicia, AFAGA, preocúpase por mellorar a realidade das persoas con demencias e a dos seus familiares. Que a ningún familiar lle pase o que me pasou a mí cando me deron o diagnóstico da miña nai. Quero que as persoas teñan esa ferramenta, ese apoio, esa sensación de acompañamento tan necesario para as familias. A persoa que ten demencia é importante porque ten a demencia, pero que en peor o pasa e demais, obviamente, son as familias, porque son quen realmente sufren a enfermidade. También les damos muchos momentos de alegría, o eso es lo que intentamos. Están viviendo una enfermedad muy dura, ¿no? Y el futuro que tienen es muy complicado. Entonces, por lo menos intentamos que día a día con nosotros estén lo mejor posible. Nos detectábamos que as persoas cuidadoras siguen nese punto de hai 10 anos atrás, de dificultades para a xestión de recursos sociais, dificultades para, digamos, para o respiro, dificultades para a conciliación. Nós somos unha asociación que leva xa 27 anos, casi 28. É a primeira asociación que se constituye en Galicia de persoas familiares de persoas con Alzheimer. E ao longo destes anos evolucionamos dende a atención, primeiro nos domicilios, logo nos locales, a creación. Formamos parte, e de feito foi o primeiro centro especializado de demencias que hubo en toda Galicia, nunha rede que é única no Estado español, que é a rede de centros de día especializados en Alzheimer de carácter público. Unha rede que é referencia europea. Formamos parte dese proceso. Como vemos a evolución? A evolución hoxe en día pasa por recursos especializados, por dar centros de día, unidades terapéuticas, a servicios de proximidade para que as persoas con Alzheimer dispoñan de programas terapéuticos adecuados con personal especializado que axude a detectar e a ralentizar o proceso de deterioro. Este é o objetivo primordial. Tamén traballamos na parte da prevención. Dende fai uns anos, concretamente dende o ano 2012, que celebrouse en Galicia o Ano Galego do Alzheimer, pusouse en marcha tamén unha liña que é a liña da prevención ao deterioro, que consiste en traballar no deterioro cognitivo leve ou en persoas que non teñen un deterioro cognitivo, pero que están en un grado de vulnerabilidade que é interesante mantelos en programas, o que hoxe lle chaman programas de envellecemento activo, e de aí detectar esos posibles inicios de un proceso neurodegenerativo. Entón, traballamos na prevención, por unha parte, na intervención, en darlle soporte ás familias, e logo traballamos noutra área, a FAGA traballa dende fai uns anos na área da investigación, tanto clínica como social. Intentamos traballar xunto coa Universidade de Vigo, co clúster de saúde, que formamos parte, coa Universidade de Vigo que temos varios proxectos de investigación e de innovación, e o que intentamos é buscar ferramentas que nos permitan abordar estas novas realidades do Alzheimer, porque o Alzheimer ten moitas caras. Hai que pensar que as persoas maiores son diversas, as persoas con Alzheimer son moi diversas, e hai que abordalas dende a diversidade e a interrelación coa sociedade. Para nós é moi importante, por eso traballamos dende a internacionalidade, traballamos con nenos, maiores, porque queremos que estén todos mezclados, porque a sociedade é diversa tamén nas edades, e tamén na enfermedade. Ten que salir dos seus guetos para vivir entre todos. Ata que non che toca, non coñeces a FAGA.
De feito, cando as familias chegan por primeira vez a unha entrevista comigo e demais, sempre che din o mesmo, que claro, eu non sabía nin da vosa existencia, pensei que erades alguén pois o administrativo e demais, non sabía a labor que facíades. Chegan ao médico, danlle o diagnóstico e pensan que, bueno, que hai que aguantar na casa e se acabou. Non saben que existimos, que lle podemos axudar, que hai unha serie de servizos que van a mellorar a calidade de vida tanto do usuario como da familia. E logo tamén, bueno, pois que ata que non é moi visible a demencia, bueno, pois o meu familiar vai sonar mal, pero está loco. Ou fai o tonto, ou fai o parvo, ou... Costa afrontar a enfermidade. O problema aquí é da familia que realmente pasa o mal, porque se hai uns apoios, unhas axudas e demais, pero ti non o queres ver, estás perdendo todas esas oportunidades. A persoa que ten demencia, bueno, é importante porque ten a demencia, pero que empeor o pasa e demais, obviamente son as familias, porque son quen realmente sufren a enfermidade. Sufren, pois eso, que os usuarios algunha patoloxía, pois o mellor se teñen agresividade, delirios, o que sexa, é o que che comentaba antes, a veces non o queren ver, é como, bueno, tocoume, pero claro, nos dende a asociación sí que podemos axudarles, con estimulación dende momentos moi tempranos, eso vai a mellorar, o sea, ese deterioro vai a ir pois máis lento. Ademais, pois eso, pois esa tamén se conta con apoio psicolóxico, pois vai dar pautas de como levar o día a día con esa persoa con demencia. Son beneficios, está claro que son beneficios. Que nos encargamos sobre todo as traballadoras sociais e do programa de acollida. Ese é un servizo donde, sobre todo, o que facemos é informar as familias. Entonces, as familias chaman a través de cita, temos unha reunión con eles, donde nos contan un pouco a súa situación. E nos pois, informamos dos servizos que ten a asociación, das axudas públicas que existen, dependencia, discapacidade, e tamén orientámolos a que sería o recurso máis adecuado. A maioría veñen tristes, sobre todo agora que, como facemos, que facemos. De feito, algunhas chegan e pídenche cita no mesmo día que salen do neurólogo. Ese é un pouco o noso traballo, escoitalos e a partir de aí pois, orientalos en que sería o máis adecuado, porque a veces tamén teñen unhas ideas de non, eu necesito unha axuda a domicilio, pero mellor pola situación familiar, social que teñen na unidade familiar, o máis adecuado é que esa persoa pois, vaya a un centro de día, ou ao revés, ou que vaya, ou se a persoa está nunha fase leve, pois obviamente o mellor un centro de día non é a mellor opción, pois os talleres serían a mellor opción, talleres de estimulación, claro, todo vai depender. Explícolle un pouco as características da enfermidade e sí, e a evolución, claro. Teñen que ser conscientes a hora de poder empezar a solicitar recursos, porque os recursos públicos non os teñen en 2 días, nin unha semana. O sea, estamos falando de recursos que van tardar, pois, a veces un ano ou máis. Entonces, hai que ser consciente de que tampouco podemos, bueno, porque a enfermidade evoluciona. As persoas con demencias son dependentes para o desenvolvemento das súas vidas. E as atencións que precisan son cubertas, polo xeral, polos seus familiares. Trátase dun traballo físico duro e dun sufrimento psicolóxico que produce ter a un ser querido nesta situación. Por isto, os familiares son un dos obxectos de atención central para a asociación. Necesitan formación, moita comprensión e apoio que atopan en Afaga. Pues yo soy psicóloga en Afaga, la Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer, y en mi día a día yo lo que hago es trabajar con las personas que tienen algún tipo de demencia y con sus familiares. Hago talleres de estimulación cognitiva con pues materiales como el que veis aquí.
También atiendo a sus familiares, pues resuelvo dudas, les explico pues cómo están las personas con las que trabajamos, y también tenemos diferentes proyectos en la comunidad para dar visibilidad también a, bueno, pues a la enfermedad, ¿no? Y a la realidad con la que trabajamos cada día. Nuestro principal objetivo son las familias. Nosotros trabajamos con las personas que tienen algún tipo de demencia para también ayudarles a ellos. Tenemos un montón de programas en la asociación de apoyo a familiares, de formación también, ¿no? Al final, si un familiar está sobrecargado, el cuidado que le da a la persona, ¿no? A la persona enferma con demencia también se ve afectado. Si en la FAGA se habla siempre de cuidar al cuidador, porque esto es como en el avión, ¿no? Si el cuidador no se pone primero la máscara de oxígeno, pues esto es igual. Siempre les decimos que ellos tienen que estar lo mejor posible, que busquen vías de escape, que pidan ayuda, que eso es fundamental cuando lo necesiten, que hagan actividades de ocio, que les guste, que les aporten, ¿no? Y sobre todo eso, que cuenten con el apoyo necesario, porque a veces la sobrecarga es muy alta y cuando no pueden más es muy difícil ya, ¿no? Entonces hay que aprovechar todos los recursos que hay, están para eso. Y venir a la asociación para ellos muchas veces es un ancla, ¿no? Se agarran a nosotros y a partir de aquí empiezan a ver todos los demás recursos que tenemos y a formarse. Como decías, los cursos de formación para familiares son importantísimos porque hay que saber, ¿no? Hay que saber lo que te puede venir sin angustiarse, porque no todos siguen el mismo camino, pero si te pasa, sí saber que es normal, que forma parte de la enfermedad y saber cómo poder actuar. Nosotros damos mucho apoyo y mucha formación a las familias. Es muy complicado, sí. Aparte te encuentras eso, con personas que al final lo padecen en casa todo el día y a veces saberlo está bien, pero luego hay que llevarlo a la práctica, ¿no? Yo explico la mejor forma de hacer las cosas, pues que a veces cuando hay algún tipo de alteración conductual, ¿no? Pues no debes dictar, no debes llevar la contraria, pero luego ellos se ven allí, ¿no? En la situación y a veces cuesta mucho comprenderlo. Pero cuando entienden lo que es, cuando entienden que forma parte de la enfermedad, facilita muchísimo el trato con ellos. Te piden mucho que tú le digas los pasos y no hay una temporalidad. ¿Hasta cuándo mi padre va a recordar mi nombre? ¿Hasta cuándo puede salir solo a la calle? ¿Hasta cuándo puede...? Y eso es muy difícil, ¿no? Entonces eso es algo que nos demandan mucho las familias. ¿Hasta cuándo puede seguir viniendo a este tipo de actividades o cuándo tengo que solicitar un centro de día? Nosotros informamos, pero al final esas cosas cada persona cursa de una manera. Es una de las cosas tan difíciles de la demencia, ¿no? Que hay una sintomatología común, pero va en nuestro cerebro, entonces cada persona es diferente y cursa de una manera. Nosotros hicimos un proyecto intergeneracional con un colegio de aquí de Vigo y uno de los principales objetivos de ese proyecto para mí era ese, era alegrarles el día a día a los usuarios del centro nuestro. Porque el contacto con los niños es increíble, tiene unos efectos buenísimos. Personas muy apáticas, por ejemplo, que no inician conversación de por sí, en cuanto vengan los niños pequeños, hablan, les cantan, les dan abrazos, les dan besos, ¿no? Y yo quería que salieran un poco de esa rutina, de esa apatía y de esa tristeza. Y, por ejemplo, ese fue uno de los objetivos principales del proyecto intergeneracional y funcionó muy bien. También les damos muchos momentos de alegría, o eso es lo que intentamos. Están viviendo una enfermedad muy dura, ¿no? Y el futuro que tienen es muy complicado. Entonces, por lo menos intentamos que día a día con nosotros estén lo mejor posible, a todos los niveles, sobre todo a nivel emocional, aparte de los cuidados básicos, obviamente. Tamén hai que poñer o foco nas persoas que traballan en Afaga. É un traballo especializado que se basea nunha sólida formación e, sobre todo, nunha sensibilidade especial e unha importante capacidade empática. Cada enfermo e cada familiar que o atende teñen a súa forma peculiar de vivir a situación e, polo tanto, precisan respostas e axudas axeitadas á súa propia realidade. Eu son familiar porque miña nai tuvo Alzheimer e, bueno, a verdade é que o que eu observaba cando empecé cando empezou esta situación é que non entendía o que estaba pasando e se non entendía eu, meu pai o entendía todavía menos. Parecía que hacía a propósito, que lle levaba a contraria, que lle tomaba o pelo, bueno, ese tipo de cousas que a veces decía porque non sabía o que lle estaba pasando, que logo, ao longo do tempo, levo escoitado ás familias de unha maneira moi frecuente, non? Ese problema de non entender o que estaba pasando e non ter a información adecuada para
saber que acción, que estrategia adoptar frente á atención. Para min eso é un elemento que é básico. Eu sempre dixen que a min me gustaría, e por eso estou na asociación, que a ningún familiar lle pase o que me pasou a mí cando me deron o diagnóstico da miña nai. O sea, quero que as persoas teñan esa ferramenta, ese apoio, esa sensación de acompañamento tan necesario para as familias. As familias o que se sinten ao longo desta situación é unha enorme sensación de soledad, de incomprensión, de falta de apoio. Por eso, para nós é moi importante da asociación estar ao lado das familias. Hai moita vida despois do diagnóstico e que hai que vivila. E, por lo tanto, que hai que facer cousas para estar activo. É un proceso neurodegenerativo progresivo e, por lo tanto, non empeza de golpe, sino que é sinuoso, vai lentamente perdendo capacidades, pero durante todo ese proceso pódense facer moitas cousas, hai moitas oportunidades de facer actividades nas que as persoas con Alzheimer se sintan motivadas, se sintan que ten sentido a súa vida. Intentamos que se sintan, darlle calidez á vida. A vida que teñas que vivir, que sea con cariño, con comprensión, con sentido de solidaridade, de estar acompañado, e eso nos o consideramos hasta o último momento da vida. Por eso sempre decimos que o último que se perde no Alzheimer son os sentimentos e son as emocións, e por tanto hai que traballar sempre para que a persoa ao mellor non te recoñece, ao mellor a tua nai ou o teu pai non sabe que eres o seu fillo, pero sabes que eres unha persoa que está con el, que está ao seu lado e que lle dás seguridade, e iso é moi importante, porque ao final, ao longo da vida, un o que necesita é saber que está ben acompañado. Oye, Iván, explícanos un pouco eso da nova normativa. Que non... Sí, nos preguntan mucho las familias y la verdad no sabemos muy bien cómo ayudarles. Vale, pues sabedes que dende hai un ano ten mudado os dereitos das persoas con discapacidade. É unha enorme revolución porque a figura da incapacidade desaparece e agora pois encontrámonos con as novas figuras. Neste contexto, prímase moito a toma de decisións por parte das persoas e, por tanto, que as persoas con demencia decidan por medio dun poder notarial e a figura do gardador ou gardadora de feito. E, por último, pois as medidas judiciais serían o último recurso. Xa está aquí Juan Carlos. Moi buenas. Que tal? Como estamos? ¿Qué tal? Bueno, nada, pois, a ver, interesante o tema do que estás comentando. Moi interesante. Porque ademais as familias lle resulta Sí, algo Sí. novo. algo de novo e ademais... Complejo de entender, además. Sí, complicado. É un tema moi interesante porque no noso campo pois ás veces é complexo que as persoas tomen decisións porque xa teñen un deterioro cognitivo importante, pero sí que leva a esta cuestión que queríamos comentar, que son os novos perfis de persoas con demencia. Ahora cada vez la gente llega más joven a nuestros servicios. El diagnóstico es antes y hay muchas personas que sí que quieren decidir, ¿no? sobre cómo quieren ser cuidadas. Tamén temos que ter en conta que xa aparecen esos perfiles coa persoa con demencia non ten familia, ou a familia está lonxe, fillos no estranxeiro, ese perfil xa de persoa pois que non ten cónxuxe, e demais é máis complicado tamén a hora de cando teñen demencia, quen toma aí a decisión, como e de que forma. De feito, eu creo que hai unha oportunidade ahora interesante coa unidade de demencia que se está poñendo en marcha en Vigo, porque entre os 50 e o 70% dos casos de persoas con deterioro cognitivo están sin diagnosticar, e isto é unha realidade que fai que moitas veces non se sepa que pasa, non se sepa como abordalo. A verdade é que gracias á unidade xa estamos detectando que os casos chegan antes. Gustaríame coñecer a vosa opinión, porque outro día estábamos a falar sobre a evolución nas terapias non farmacolóxicas en persoas con demencia. Digamos, terapias que tenden moito a personalización, a terapias que tenden moito
a ter en conta a súa historia de vida, os seus gustos, as súas apetencias, as súas preferencias. Nos, na nosa intervención, creo que ten sido así. Pero a donde quería ir é que nestes últimos anos ten habido unha evolución enorme na atención a persoas con demencia, pero nos detectábamos que as persoas cuidadoras non existiu esa evolución. Siguen nese punto de hai 10 anos atrás, de dificultades para a xestión de recursos sociais, dificultades para, digamos, para o respiro, dificultades para a conciliación, non sei se é esa a vosa opinión tamén. Se encuentran muy solos los familiares muchas veces y así te lo dicen, salen del hospital con un diagnóstico y se encuentran muy perdidos. Y se nota mucho los que vienen con nosotros, pues cómo les facilita, ¿no?, luego todo el trabajo y el camino que tienen. Ao final non somos as persoas de referencia, o sea, para a mí pásame no día a día, que ao mellor xa algún familiar xa non está recibindo ningún servizo, nin os talleres de estimulación, nin demais, pero as familias síguenme chamando para, a hora de tomar unha decisión, que che parece esa decisión porque que vou a confían tomar? en ti. Claro, sí, porque ao final pois, son unha persoa que tiveron de referencia, dende que saliron dese diagnóstico. A asociación ten como objetivo o que di no seu lema, no? O teu carón, estar acompañando en ese proceso. As enfermidades en xeral, e en especial as demencias, forman parte da bagaxe dolorosa da sociedade. Pero hai que aprender a vivir con este tipo de realidades. A Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer e outras demencias de Galicia, AFAGA, é un elemento central da estrutura necesaria para comprender esta situación, poder rebaixar a carga dos familiares, crear un horizonte de esperanza e que o sol non deixe de brillar.